cosa, tennos medo a responder. E particularmente a esta boquilla, sí, señor Feijó, tranquilo, tranquilo, pero vai ter que responder no seu momento. Mire, señor Feijó, preguntas clarinas que tamén te queremos formular. A primeira pregunta é por que a Conselleira de Sanidade do noso país non se revelou diante desa decisión que adoptou daquela a señora Ana Mato, definindo ela unilateralmente que o prezo negociado coa farmacia iba a ser de 25.000 euros. Cando sabe, señor Feijó, e se non o sabe que lo asesoren, igual que nos van a nos, que o tratamento costa como mínimo para cada doente 45.000 euros porque ten que estar asociado con outros dous máis. Si isto é así, señor Feijó, pois facendo unha rápida previsión, hai aproximadamente afectados 40.000 persoas en Galiza a razón de 45.000 euros por doente. Isto é máis ou menos 1.800 millóns de euros, é dicir, máis da metade do orzamento de Sanidade. Señor Feijó, por que o Partido Popular plegouse os intereses das farmacéuticas? Por que o Partido Popular, sabendo que non hai innovación tecnolóxica nin científica, que estamos a tratar unha molécula, por certo, cunha empresa que xa nos estafou coa gripe aviar, coa gripe A e con Tamiflu, por que razón o Partido Popular non produciu este medicamento como xenérico? Que era o que tiña que facer si fora un home de Estado, defender o seu país e defender a xente e non ponerse máis das farmacéuticas. O que acaba de dicir vostede é unha falsidade. Voulle ler os nomes dos homes que forman parte desa comisión por arriba. Fíxese, todos con conflitos de intereses gravísimos, señor Feijó. Mire, Agustín Alvillos, Alfonso Moreno, Javier Crespo, María Guti, Antonio André, todos eles, particularmente os últimos, señor Feijó, están patrocinados por esa empresa que se chama Gilead. Señor Feijó, contéstenos, por que morreu Pedro Morales, que vai pasar cos Eugenios Leiras, que ainda non teñen o tratamento, ainda que teñen aprobado, e van mudar a súa política farmacolóxica e deixar de facer negocio para as farmacias ou van defender os intereses da xente deste país? E se pode, se non nos ten un ego, se nos fijou, respóndanos á Alternativa Galega de Esquerda. Se é que vos ten un valiente, non se veña que di por aí.